O evento inclúe concurso de cans de caza ou de tiro con arco, ademais de expositores dedicados ao sector e aos produtos da zona. Para iso, a organización conta coa colaboración do Concello de Punxín e a Deputación de Ourense, a Mesa Galega pola Caza, a Federación Galega de Caza, o Inorde ou Embutidos Buenavista. Disporase dunha gran carpa pechada de 1.500 metros cadrados para acoller a comida ao redor da carne de xabaril e, ademais deste produto, poderase degustar empanada ou polvo, acompañados de viño da zona. Que os organismos oficiales que leven o tema da caza poden orientar aos cazadores a que abran batidas, a que deixen cazar libremente nos días que lle pertenezca da súa lei, pero que deixen matar jabalís, que non, como moitas das veces, que lle dan orden para vir cazar, pero sin tiro. Un jabalí, se vai solo amenazado polos cas que van detrás del, estamos espantando de un lado para o outro. Eso é como sacármolos de Punxín e irmolos meter a Cea, ou meterlos a Saramaro, ou meterlos a outro lado. Hai que abrir unhas cazas e unhas batidas conforme sea debido ou buscar unha maneira de que desaparezca o jabalí. Eu non son partidario de que tanto jabalí aparezca como está aparecendo normalmente, porque por cada vía pública ou por cada finca que haxa por aí abandonada sin traballar, pasas e ves todo o traballo que está facendo o jabalí. A xente deixa de procurar botar frutos, facer viñedos, preparar os sistemas todos que tiña como maíz, centeno e todo por culpa da caza e do jabalí. Queremos que englobe, ademais do que é o tema gastronómico, que englobe tamén un evento, digamos, para o tema rural, que conocer o que é o ayuntamiento, ya maiores, bueno, que haxa un pouco de todo, non solamente dedicado á caza, que haxa música, xogos pa nenos. É un pouco unha xornada de formación, onde abordaremos un pouco o tema de moda, que é a problemática toda sobre as poboacións de xabaril, desde a súa xestión hasta a comercialización da súa carne, algo que tamén está aí ás portas de Europa e de España, que é a peste porcina africana, e queremos darlle un contido científico bastante fuerte a esa xornada do sábado. Para ele contaremos, digamos, que como plato estrella con Florencio Marquina La Monja, que é o presidente da ACE, e probablemente unha das persoas que máis sabe de poboacións de xabarí en España